A folga médica contra o Estatuto Marco supuxo a suspensión de máis de 35.000 procesos asistenciais en Galicia. Entre o luns e o xoves suspendéronse 788 cirurxías na comunidade. O xerente do Servizo Galego de Saúde, José Ramón Parada, e o director xeral da Asistencia Sanitaria do Sergas, Alfredo Silva, reuníronse hoxe de xeito telemático cos xerentes das áreas sanitarias para avaliar o impacto da folga nacional contra a reforma do Estatuto Marco promovida polo Goberno Central. Os 4 primeiros días de folgas médicas supuxeron a suspensión de máis de 35.200 procesos asistenciais. Esta folga que estamos a sufrir en Galicia, en realidade, é unha folga convocada a nivel nacional polo colectivo médico en relación á modificación do proxecto do Estatuto Marco do Goberno Central e do Ministerio de Sanidade. Os datos de seguimento da folga son similares aos de onte. A nivel global, o seguimento é de un 19,3%, por actividade asistencial o seguimento en atención hospitalaria é de un 24,5% e en atención primaria de un 5,6%. Parada sinalou que se está a perder unha gran cantidade de servizos médicos por esta folga, que entre o luns e o xoves supuxo a suspensión de máis de 35.200 procesos asistenciais en Galicia. Desglosado, se suspenderon 788 cirurxías, 13.000 consultas en atención primaria, 19.000 consultas en atención hospitalaria e aproximadamente unhas 2.000 probas complementarias. Volver a insistir o que dixo o conselleiro estes días, que lle facemos explícitamente un chamamento á ministra da Sanidade para que poña un pouco de orden, para que se sente cos colectivos médicos, porque esta folga está tendo un impacto importante nas comunidades autónomas. A Consellería de Sanidade comprometeuse cos sindicatos da mesa sectorial a abordar incrementos retributivos para persoal de urxencias hospitalarias e de puntos de atención continuada, ademais de debater melloras para adaptar os tempos e o número de consultas de atención primaria e reforzar o papel da xefatura do servizo dos centros de saúde.